O partido da alcaldía, o PP, debe esta de ter o... Despois do pleno celebrado onte en Taboada, o Bloque Nacionalista Galego segue preocupado por varios temas nos que acusan ao Concello de non facer nada ao respecto. Un deles é o estado dos centros educativos da vila, así como tamén o posible pago do comedor e do transporte escolar. O BNG ten falta de interese por parte da alcaldía neste tema. Nós quixéramos destacar dúas cousas. Unha, que seguimos preocupados e seguimos querendo saber que vai pasar cos centros educativos nos vindeiros anos e fixemos unhas preguntas dirixidas á representante da Corporación Municipal no Consello Escolar para que nos informe. A conclusión que sacamos é que a día de hoxe pois a información da que dispón o centro e da que dispón ela é máis ben escasa e o que si botamos en falta é un pouco máis de interese por ir a algo máis aló, tendo en conta que dentro do que é o Partido Popular no Concello de Taboada, e está aquí presente como concelleiro, pois está o que é o responsable a nivel provincial do tema da educación. Entonces, creemos que se podía aportar algo máis de información e, sobre todo, ter algunha previsión do que vai ser o futuro dos centros educativos, porque hai preocupación dentro do que son os pais e as nais que teñen pequenos agora mesmo no colexio, sobre se se vai suprimir algunha parte da educación que ahora se está dando, se se vai continuar avanzando no que é o tema de xuntar alumnos nas aulas, incluso de diferentes idades, e despois o que é o tema dos repagos. E cando falamos de repagos, falamos do tema do repago que se vai exixir a partir do vindeiro curso polo tema do comedor, que non hai xa números feitos de a canta xente vai ou a cantas familias vai afectar o vindeiro curso isto, ou que se anda xa rumoreando por aí de se vai cobrar o transporte escolar e outro tipo de servicios que ao final quen ven a pagar isto pois é a xente que vivimos no rural. No tocante ás dúas mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego, os resultados destas foron ben distintos. No caso da supresión dos xulgados de paz e os rexistros civís houbo unanimidade. Pola contra, no caso das pagas extras que cobrou o equipo de goberno no Nadal, os nacionalistas e socialistas votaron a favor de que o equipo de goberno as devolva, mentras que o Partido Popular abstívose. Insistimos en que esa devolución se fixera efectivamente. Entendemos que as evasivas que se amosaron por parte da alcaldía non justifican que a día de hoxe esa devolución este aínda sin facer, escudándose en temas técnicos ou en temas de facenda. Hai moitos mecanismos que permiten facer esa devolución inmediata, aínda que non se poda facer na súa totalidade e haxa que perder o que xa se lle ingresou á facenda, pero nós consideramos que éticamente esa devolución debese facer canto antes e, sobre todo, insistimos en que eso revirta no que son os servicios sociais e o material sociosanitario que no seu día pedíamos que se destinaran esos cartos, como son baldas para as camas, camas articuladas, cadeiras de rodas ou outro tipo de material que as familias nesta situación necesitan para as persoas dependentes e que, a mellor, pola súa situación económica non poden adquirir ou non teñen acceso a ela. Tamén comentar que presentamos dúas mocións, unha que ten que ver co tema da supresión ou da proposta que hai dentro do que se anda valorando a nivel de Madrid, do que son os xulgados de paz e dos rexistros civís, de cara a que as súas funcións se leven desde os xulgados que hai nas capitais de provincia ou, como moito, desde as cabeceiras de comarca, ao que desde o BNG nos opoñemos, e ao final fixemos unha transacción coa equipa de goberno onde reclamamos ao Estado que non se continúe afondando por ese camiño, que se aproveiten as estruturas que hai agora mesmo nos concellos, como son os xulgados de paz e os rexistros civís, e que os servicios que ali se prestan continúen sendo gratuitos, que non se siga cargando con eses costes aos veciños. Outro tema que se falou no pleno foi o da situación do Pazo de Vilar. O portavoz do BNG valora positivamente que o Concello estea dando os pasos para garantir a seguridade dos veciños que viven a carón del. Sobre a pregunta que presentáramos interesándonos pola situación do Pazo de Vilar ali en Esperante, valorar positivamente que por parte do Concello se estén dando xa pasos de cara a que, se a situación se agrava, pois o Concello poda intervir inmediatamente. Hai moito tempo que vimos demandando este tipo de actuacións desde o Concello. Parece que nos últimos tempos, en algúns casos por denuncias dos veciños, noutros casos por iniciativa propia, estás actuando sobre as edificacións que representan un serio risco para o que son os veciños e veciñas que teñen que pasar a súa beira. Entón, parecenos aceitados os pasos que se están dando de cara a evitar que iso poda ocasionar daños.